Saúdos, como están? Santiago é a oitava cidade española mellor situada en materia turística. Dío un estudo elaborado por Exceltur no que se analizaron distintos parámetros das 20 cidades máis visitadas do Estado. O informe dá conta dos puntos fortes de Compostela como destino turístico, pero tamén das súas carencias. Entre elas, a calidade da planta hoteleira, a escasa oferta de ocio de alto standing e a pouca internacionalización dos nosos visitantes. Exceltur vén de realizar un informe de calidade turística sobre as 20 cidades máis visitadas de España, no que Santiago ocupa unha oitava posición, e iso que en poboación sería a 19ª urbe da lista. O estudo desvela os puntos fortes da nosa oferta turística, como a capacidade de atracción de produtos de ocio cunha sexta posición ou a accesibilidade aérea que, pese ás queixas do sector, está ben valorada no informe cun oitavo posto. O informe tamén aplaude o traballo do Concello en materia turística, ao igual que o esforzo do tecido social por mellorar a xestión do turismo. El esfuerzo presupuestario municipal a favor del turismo en cuarta posición. O sea, tened en cuenta con las ciudades que estamos compitiendo, que tienen una marca súper reconocida y que tienen una inversión millonaria en turismo. Nosotros no disponemos de esos medios, sin embargo, en relación a nuestro presupuesto, estamos la cuarta ciudad de España. La apuesta institucional por la coordinación de las concejalías también está muy bien valorada, estamos en número 2. Esto quiere decir el trabajo conjunto que se realiza entre diferentes áreas de la ciudad para fomentar el turismo y cuidar el turismo. O informe tamén revela os puntos débiles de Santiago como destino que pasarían, por unha banda, pola escasa oferta de tendas de luxo ou pola deficiente accesibilidade ferroviaria. Pero sen dúbida o dato que máis sorprende é o que se refire á calidade hoteleira e de restauración. Santiago é a terceira pola cola. Ellos han venido aquí en situ, lo que es el tour, a hacer el análisis. Han visto todos los hoteles que tenemos, no solo los que tienen éxito, los que tienen ocupación o los que tienen mayor valoración, ven todos. Entonces, ahí es un problema. Pero eso ocurre igual en la restauración. Tenemos muchísimos restaurantes y muchísimos bares en la ciudad. Pero ¿cuántos ofrecen una calidad de nivel? O sea, vosotros mismos pensad cualquier día que tenéis que ir a tomar algo. ¿Cuántos sitios os ocurren para recomendarle a un turista cuando viene que realmente le ofrezcan buen servicio, un local agradable, trato exquisito, una buena comida, una buena presentación, un precio adecuado? Son muchos los parámetros que incurren ahí. Entonces, hay muchos restauradores muy buenos, pero también hay muchos muy malos. Co informe na man, o Concello entende que as liñas de traballo a partir de agora deben ir encamiñadas á mellora da oferta hoteleira e tamén a internacionalización. Neste senso, lembra Edil de Turismo, a chegada de visitantes estranxeiros medrou un 6% nos primeiros meses deste ano. É por aí por onde cre Reyes Leis pasa o futuro do turismo en Santiago tras moitos anos cun modelo deseñado exclusivamente pensando nos visitantes nacionais. Por certo, que Reyes Leis tamén lle preguntamos por outra das noticias deste mércores, o anuncio do peche inminente dos cines Valle Inclán. As súas salas, as únicas que quedaban no centro urbano, deixarán de funcionar o día 30, despois de 30 anos de actividade. Estes cines con 800 butacas atópanse nun baixo da rúa Fernando III Santo. O peche provocará o despedimento dos seus 6 traballadores. O sector amosou a súa preocupación ante a noticia, xa que estas non son as primeiras salas que pechan en Santiago nos últimos tempos. Ca apertura do centro comercial das Cancelas, os cines de área central cesaron a súa actividade. Antes, en 2012, pecharan os cines Compostela. Para Reyes Leis, o adeus dos Valle Inclán responde a unha tendencia global da que non se escapa ningunha cidade. Esto es una tendencia global, no solo de Santiago ni solo española, es una tendencia mundial. Los cines, claro, desde que la gente se puede bajar películas en su casa y encima tiene unas pantallas estupendas y la ve a la hora que quiere y se la descarga y la vuelve a ver otro día, el cine tiene un recorrido corto, ¿no? en solo para los estrenos y cada vez se obtiene antes las películas, con lo cual la gente tampoco está dispuesta a ir mucho. De hecho, la demanda baja mucho, e incluso en los centros comerciales. El otro día me lo decía un gestor de centros comerciales, me decía que ya se está empezando a pagar, los centros comerciales están empezando a pagar a los cines por estar en sus instalaciones, cuando siempre fue al revés. Moitos nervios ao principio, pero despois non é para tanto. É a frase máis repetida hoxe polos máis de 10.000 alumnos que comezaron os seus exames de selectividade en Galicia. A primeira proba que se tiveron que enfrontar foi a de lingua, castelá e literatura, que ller serviu para poñer a proba o esforzo das últimas semanas.
Despois de días intensos de esforzo, hoxe chegou a hora da verdade, a de demostrar todo o estudado nestes días previos. A selectividade arrancou esta mañá en Galicia para máis de 10.000 alumnos que pasaron a noite prácticamente en vela por mor dos nervios. Nervios que trataron de calmar con tilas e valerianas. Si, dormín ben, aínda que despertei antes de que sonara o despertador porque estaba moi nerviosa. Moitos, valeriana tiven que tomar, non podía dormir, tiña que repasar, miña nai dicindo non deixo, non, teño que repasar, teño que esforzarme, pero va, ao final ben. O de Lingua Castelá e Literatura foi o primeiro exame ao que tiveron que enfrontarse, unha proba que este ano variou o seu modelo. Pois temos, por exemplo, 2 preguntas de libros de lectura contra unha que había antes e 2 preguntas de literatura cando antes podías elegir entre 2 para facer só unha. A pesar dos cambios, algunhas das preguntas foron as típicas de todos os anos, polo que a maioría dos rapaces saíron contentos do exame. El 27, el realismo, la narrativa hispanoamericana y situar a los autores en sus épocas. A verdade é que pareceme bastante fácil, aínda que algunhas preguntas parecíame que iban a pinchar, eran un pouco enrevesadas, pero eu creo que a verdade en xeral saíme bastante ben. Despois viñeron os exames de filosofía e historia e cada alumno tivo que elixir unha destas materias. Antes de facer as probas, os estudantes xa amosaban as súas preferencias. Home, eu espero que caia un filósofo grego, Platón ou Aristóteles, pero tampouco me importa que caia Kant. A transición ou Primo de Rivera, porque o franquismo é moi enrevesado, moi longo, entón teño medo a que non me día tempo no examen. De Segunda República, Guerra Civil, franquismo e transición. Lo anterior lo sé tamén, pero prefiro o siglo XX. Os exames continuarán mañá e pasado e os alumnos terán que agardar ata o día 21 para coñecer unhas calificacións que serán decisivas para o seu futuro. Iso sí, hai quen o toma con humor. Non, moito non me preocupa porque veño por vir, a verdade, xa son un pouco vello, pero hai que probar, agora que a crisis e todo isto, mellor que estar na casa, Me gustaría hacer enfermería, pero estoy viendo que voy a acabar en un ciclo. Estas imaxes poden quedar para a historia, xa que a lei 11 pretende sustituir a selectividade por unha reválida tras o bacharelato e por un exame específico de selección. Así que haberá que agardar para saber se este será o último ano de selectividade. Quedamos na USC porque o reitor foi preguntado hoxe pola nova lei de universidades de Galicia que onte foi aprobada no Parlamento cos únicos votos do PP. Unha das novidades na normativa é que introduce a figura do persoal exclusivamente dedicado á investigación. Para Juan Casares é positivo que a lei imite os modelos vasco e catalán. Pois temos que ver como se desenvolve agora a lei, que o único que din é, pois que é importante que se diga que pode haber unha carreira investigadora e que os investigadores que non está recollida pois nas leis cadro do país, pero hai esa capacidade de que as comunidades autónomas organicen a carreira investigadora. Declaracións de Juan Casares despois de asinar un convenio ca empresa Brainstorm Multimedia para colaborar en formación, escenografía virtual e grafismo. Para iso, afirma, vai ceder 21 licenzas de software profesional ao Laboratorio de Innovación e Aplicación Audiovisual da Facultade de Ciencias da Comunicación. A empresa Brainstorm Multimedia cederá gratuitamente durante un ano 21 licenzas de estudio para a formación e experimentación no ámbito da escenografía virtual e grafismo 3D. Será unha cesión para o Laboratorio de Innovación e Aplicación Audiovisual da Facultade de Ciencias da Comunicación, coordinado polo profesor Enrique Castelló. Esta mañá, o reitor da Universidade, Juan Casares Long, e o director de Marketing e Comunicación de Brainstorm Multimedia, Miguel Churruca, formalizaron o acordo. O mellor, tanto no ámbito da formación dos nosos alumnos como no ámbito da investigación, comunicación audiovisual. O obxectivo, cubrimos os dous obxectivos nosos. E quizáis un terceiro que é precisamente deixar claro o interese da universidade en participar, en colaborar co ámbito empresarial e dar sentido a esa misión de transferencia de coñecemento.
Brainstorm Multimedia posúe un software vanguardista, veloz e flexible que proporciona solucións en tempo real a calquera proxecto de grafismo e de estudos virtuais. Estamos encantados de continuar la relación con la Universidad de Santiago para proporcionar unas herramientas de software de la más avanzada del mundo. Después de 20 años de desarrollo, estamos proporcionando a la universidad la posibilidad de trabajar con herramientas que utilizan las televisiones de mayor nivel en todo el mundo para creación de estudios virtuales, gráficos 3D en tiempo real y sobre todo permitir que haya desarrollos posteriores creados por la universidad, creados por los alumnos de doctorado, etc. Esta cesión está orientada á investigación de excelencia de I+D+I, a transferencia tecnolóxica ao sector audiovisual e multimedia e a capacitación profesional en calquera sector do eido digital. Imos ir agora ata o Palacio de Congresos, onde hoxe arrancaba o 25º Congreso Nacional da Sociedade Española de Medicina de Urxencias e Emerxencias, SEMES. Nel participarán ata o venres máis de 1.200 urxenciólogos, chegados dende todo o Estado. A inauguración incluíu unha videoconferencia con María Belón, a supervivinte do tsunami asiático, cuxa historia deu orixe á película Lo Imposible. Ademais, contou ca participación do deseñador Roberto Berino. No Congreso van intervir uns 200 ponentes nas diversas mesas redondas e talleres previstos ata o venres. Os temas que van abordar son a doazón de órganos en urxencias, a dor, o manexo hospitalario das patoloxías orfas, as drogas emerxentes legais, a morte súbita ou a medicina de urxencias en situacións extremas. O Congreso coincide co 25 aniversario da Sociedade Española de Medicina de Urxencias e por iso a entidade quixo que moitas das actividades foran abertas ao público. Unha delas foi a celebrada esta mesma mañá no Palacio de Congresos e que tivo como protagonistas os máis novos. Arredor de 400 alumnos e 38 mestres de varias escolas de educación infantil e primaria participaron nunha xornada de aprendizaxe para actuar ante situacións de emerxencia. Trátase dunha actividade organizada no marco do Congreso Nacional da Sociedade Española de Medicina de Urxencias, polo proxecto EMER. Esta é unha entidade que ensina como actuar en casos de emerxencia ou accidentes e que atende a colectivos vulnerables como dos adolescentes ou as persoas maiores. Na xornada de hoxe, os cativos acudiron a un acto informativo e logo un equipo de emerxencias e incendios da Xunta amosoulles os medios cos que fan os seus labores. Lo que vamos a hacer hoy es formación que tiene una parte lúdica en la que hay una representación por parte de un personaje. Es un personaje que no es ni niño ni niña, que representa todo el mundo de las emergencias, de todas las características, hace una serie de preguntas, explica casos reales de acontecimientos de emergencias y luego acaba esta representación con lo que nosotros llamamos un circuito didáctico, que es que salen fuera, conocen al mundo de las ambulancias, los coches de bomberos y así acaban. Os accidentes son a primeira causa de morte na poboación infantil. Este proxecto pretende aportar valor social ante unha emerxencia, educando os públicos máis vulnerables para que incrementen a súa autosuficiencia incorporando valores racionais e emocionais. Relacionado ca sanidade, a CIGA convocou unha folga nos quirófanos do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago para os próximos días 21 e 27. O paro afectaralle a todas as actividades desenvolvidas polos ATS e enfermeiros. Con esta convocatoria, a Central Sindical quere denunciar que a dirección do hospital está asignando as prazas de enfermeiro perfusionista, de quirófano, enfermeiro de trasplantes e enfermeiro ecodoppler, segundo a CIGA, non se están a ter en conta os principios de igualdade, mérito e capacidade. O sindicato asegura que nos últimos meses enviou escritos á dirección do CHUS e o Sergas que non obtiveron resposta e tamén recolleron sinaturas para denunciar a situación. Ademais, o BNG levou ao Parlamento de Galicia unha proposta ao respecto. Por iso, a central entende que non hai xa máis vías que a convocatoria da folga. Pola súa banda, fontes do CHUS recordan que para este venres está prevista unha nova reunión da Xunta de Persoal do Complexo Hospitalario na que se vai abordar este tema de forma monográfica. Máis cousas, os hostaleiros e restauradores de Santiago terán dende hoxe a súa disposición unha nova ferramenta que lles vai ser de moita utilidade, un vocabulario galego-italiano. A guía foi presentada hoxe nun acto celebrado na sede de Hostelería Compostela.
O vocabulario galego-italiano é un proxecto lexicográfico composto por 2 volumes, unha dedicada á hostalaría e outro á gastronomía. Esta nova guía foi presentada hoxe en Hostalería Compostela nun acto no que participou o secretario xeral de Política Lingüística. Valentín García salientou a importancia desta obra para promocionar o galego entre os turistas italianos. Ademais, destacou que o da hostalería é un campo estratégico para incrementar o prestixio da nosa lingua. Creo que a partir de agora será moito máis fácil. Sordo antes poñénos un exemplo, non, de como da facilidade que poden ter os nosos hosteleiros a día de hoxe para utilizar o italiano, para comprender o italiano, e se o fan a partir do galego, todos sabemos de que o galego vai gañar en prestixio, vai gañar tamén en presenza en toda esta documentación gráfica e escrita que vai estar ao noso dispor no ámbito da hostelería, e por outro lado tamén os italianos que veñan e que nos visiten van marchar daqui co coñecemento como mínimo de que aquí hai unha lingua. Na mesma liña pronunciábase a concelleira de Normalización Lingüística. Rebeca Domínguez incidiu na importancia desta guía para enriquecer e promocionar o galego, ao tempo que se lles ofrece aos turistas o mellor da nosa gastronomía. Moitas das entidades e das persoas que nos atopamos hoxe aquí presentes traballamos para que cada día cheguen a Compostela máis turistas, máis peregrinos, máis visitantes. En xeral, enchan as nosas rúas e os nosos establecementos hosteleiros. E non só convén atendelos con toda a profesionalidade e ofrecerlles o mellor da nosa gastronomía, das nosas materias primas, senón que tamén convén alimentar a súa curiosidade e enriquecer a visión que se leven de Galicia. Este vocabulario servirá para evitar os erros de traducción que presentan moitas cartas e menús de restaurantes e axudaralles aos hostaleiros a entenderense mellor cos seus clientes. A parte da guía dedicada á hostalaría, consta de 5 apartados sobre a restauración, a economía, o ocio e as viaxes. O volume de restauración está composto por 15 apartados referentes aos mariscos, peixes, carnes, lácteos ou viños, entre outros. E seguro que lembran aquela exposición organizada polo Ateneo de Santiago con fotografías da cidade anteriores a 1965. Pois ben, esa mostra convértese agora nun libro editado polo Consorcio. O volume foi presentado onte na Libraría Couceiro. Foi primeiro unha exposición e agora un libro. O Ateneo de Santiago saca a rúa da man do Consorcio Compostela Única, un volume que recolle as fotografías que se puideron ver naquela mostra organizada no Pazo de Fonseca, grazas ás imaxes aportadas por cidadáns anónimos e institucións. Son instantáneas anteriores a 1965 que dan unha idea da transformación que sufriu a capital galega. Compostelas na rúa era un pouco o motivo que se quería lanzar para intentar ver como esta ciudad evolucionou ao compás que nace a fotografía e hasta ese punto que en donde Compostela sufre unha gran transformación, que é o ano santo de 1965, por eso son os 2 topes en donde se encontran as imaxes que forman parte deste libro. Esa transformación vese a través de imaxes que levan a sinatura de recoñecidos fotógrafos como Casado, Guitián, Chicharro ou Manuel Blanco. Hai fotografías familiares e outras que recollen momentos da vida cotía de Compostela e as súas paisaxes. O libro inclúe tamén as reflexións de Xerardo Estévez, Anxo Tarrío, Manolo Fraga ou Encarna Otero. O proxecto Compostela Única estivo dirixido por José Manuel Ortigueira e Ramón Neira, que xa anunciaron a súa intención de que a iniciativa teña continuidade. Tomen nota agora das suxestións que lles achegamos pro seu tempo libre na nosa axenda cultural. E Meteo Galicia contanos agora como vai ser o tempo dos vindeiros días.
Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados con chuvias febles durante a mañá que tenderán a desaparecer a medida que avanza a xornada. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas baixarán, sobre todo na metade norte. Para o venres agárdanse ceos pouco anubrados en xeral, con algunhas nubes e brétemas no litoral atlántico. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable no interior e do noroeste no resto. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas irán en lixeiro ascenso. No sábado os ceos estarán despexados e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán no interior. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias pola mañá e con algúns claros pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e moderados do norte pola tarde. No venres os ceos estarán despexados e as temperaturas subirán lixeiramente. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Para o sábado agárdanse ceos con intervalos anubrados que tenderán a desaparecer pola tarde. Os ventos serán frouxos do norte e as temperaturas máximas subirán ata cadar os 26 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Coa información do tempo rematan as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro hoxe co voceiro municipal do PSOE, con Paco Reyes.